A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou na reunión celebrada esta mañá un total de 64.905 euros en axudas destinadas a temas de medio ambiente e infraestruturas. Por outra banda, aprobamos 15.000 euros para infraestructuras para o Concello de San Xoán de Río. Esta subvención o que fará mellorar a seguridade de todos os veciños e veciñas para poder urbanizar a contorna da rúa do campo grazas á construción de beirarrúas que faciliten o tránsito por esta rúa. Por último lugar, dentro do apartado de cooperación, apuntamos dúas modificacións ao Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais. En concreto, na reunión aprobáronse dúas axudas para a Diocese de Ourense para facilitar os traballos de atención do Arquivo Diocesano e para rehabilitar o tellado da Ermida de San Pablo en Maside. Con respecto da cooperación entre concellos, aprobouse unha axuda para Castrelo do Val destinada á reparación de danos causados polo temporal nas plantacións de castiñeiros, e outra para o Concello da Gudiña para levar a cabo unha obra de mellora da iluminación pública de Caínzo. Tamén se aprobaron dúas modificacións no Plan Provincial de Cooperación. A primeira delas reduce o orzamento da obra de cortegada do entronque con OU 0801 e a outra afecta ao municipio de Esgos que incorpora unha obra máis o seu plan de Pardeconde Xaravedra.